e falando de xente que quere, como se chama isto? Low cost, Alba? Sí, bueno, viaxar a precio moi baixo, asequible. Pois hoxe mesmo inaugurase en Santiago de Compostela un hotel ou un primeiro albergue low cost, é dicir, para xente que quere gastar moi poucos cartos. Mirade. A só 5 minutos a pé da capital de Santiago de Compostela atopamos o albergue Fogar de Teodomiro, o primeiro hotel de baixo custo da capital galega. A idea xurdiu hai 3 anos. Dous amigos que queren voltar para Galicia, que estábamos traballando os dous fora, e queríamos facer algo aquí en Santiago. Acostumados a viaxar, Alberto e Daniel observaban que iniciativas como esta funcionaban moi ben máis aló das nosas fronteiras. Este modelo veíamos que sí que existía fora de España moito, en España incluso en Madrid, en Barcelona, Valencia, veíamos que era algo que funcionaba, en Santiago non había. Entón pensamos que era unha boa opción para un burato que tiña a hostelería en Santiago que había que cubrir. E tras un intenso traballo, o albergue comezou a súa andaina. A casa está distribuída en 4 plantas, na planta baixa ten unha zona común, onde temos unha zona de lavandería, conexión a internet, hai wifi en toda a vivenda, na planta baixa temos a recepción, onde se fai toda a xestión do albergue, temos unha habitación, cociña de uso común, na seguinte planta temos outras 2 habitacións e na seguinte outras 2. Unha habitación dobre e o resto liteiras. En total, 20 camas que xa comezan a ser un atractivo para moitos turistas de cara a estas datas festivas. E non é de extrañar, pois as tarefas de promoción foron intensas. Fixemos, Daniel e máis eu fai 2 semanas, unha pequena ruta hasta, casi hasta Pamplona, deixando tarxetas, deixando pósters para que todos superan da nosa existencia. Seguindo a filosofía de ofrecer un servizo integral, os propietarios do Fogar de Teodomiro pensaron tamén en distintas opcións á hora de comer. Nós temos unha cociña que de uso libre para a xente que está aquí e, ademais, temos a opción de ofrecerlle no restaurante que está enfrente un menú por 10 euros o día, tanto comida como cena e 2,50 o desayuno. O edificio dispón de numerosos servizos dos que facer uso gratuito só por aloxarse. Pero, de prezo, canto custa unha cama por persoa e noite? Unha persona que veña aquí e quera utilizar unha cama valelle 20 euros. De respecto dese precio, podemos facer un desconto se non utiliza sábana, se non utiliza toalla, se non utiliza manta, se non quere chave para a taquilla e quedalle o precio en 12 euros. É dicir, que unha cama pelada, utilizando todos os servicios da vivenda, vale 12 euros. E para quen queira descansar e pasalo ben sen desplazarse moito, só ten que baixar unha decena de escaleiras. Nós temos un pub xusto na parte de abaixo, que é o Rhythm and Blues, e o que está invitada non só a xente que está vivindo no albergue ou que está dormindo nel, sino toda a xente de Santiago que quera vir. Temos tamén os precios igual de low cost que o albergue. As portas do Ano Santo, estes enxeñeiro e psicólogo de profesión afrontan con ilusión o seu novo negocio. Un reto no que influen 2 claves fundamentais, a ubicación e o prezo, porque é posible gozar de vacacións sen facer moito dano ao peto. A ver, vos viaxades moito así en plan low cost. Encántame. Isto xa ven de lonxe, hostels en Londres, sí. Claro, é un pouco como iso, como que dicía Irra. É que eles mesmos recoñecen que a idea trana dos seus viaxes por Europa. É dicir, se isto funciona no resto de Europa, por que non vai funcionar en Compostela? Ti entras nunha habitación, non sabes a quen te podes encontrar e co que te podes atopar, pero tes unha cama, eso como dicen elos, pelada, porque, decir, si ti tes sábanas e pides sabas e pides toallas, pois cobranche quente, claro, teñas que lavarla. Porque o precio é bastante económico e ao final acabas facendo amigos cos que vas de ruta pola nova cidade. Así que maravilloso. Ricardo, isto está moi ben para a xente que viaxades así tal e o que menos importa é a cama. Claro, ao final tío queres pasar todo o día por aí, te trola dun lado para outro e dormir un ratiño. Te troula, visita guiada, a ver, apartamentos, tamén como sodes. Pero o malo deste que non podes ir acompañado, porque queres pasar unha noite divertida e non podes. Hai uns lameiros estupendos por aí. Non ves como vas maior que xa non setes hai ideas para ese tipo de cosas? Este tipo de turismo estará moi ben para vos. É que non é para Si vamos un grupo de amigos, non me importa compartir o espazo. Que, por certo, Fidel comentaba que nas reservas creo que Viveiro e Ferrol, como a todos os anos, a tope, non? Claro, porque a Semana Santa aí ten moita importancia e hai xente que ven incluso